Máis de 2 toneladas de berberecho ilegal foron comisados polo Servizo de Gardacostas de Galicia. Os axentes localizaron o molusco durante un control contra o furtivismo realizado nun cocedoiro de Cambados. Que era berberecho de procedencia de fora de Galicia, pero sí que é unha fórmula máis de fraude ao consumidor e que eu quero felicitar a todas as forzas e corpos de seguridade do Estado e tamén ao Servicio de Guardacostas de Galicia por inmenso esforzo que están a facer para detectar todo este tipo de irregularidades e traballar na máxima defensa do noso sector profesional. Na actuación, os axentes inspeccionaron toda a mercadoría das instalacións e comprobaron que había máis de 2.100 kilos de berberecho que carecía de documentación que amparara a súa procedencia, polo que decidiron requisalo. Así as cousas, parece que o destino final do molusco era unha terceira empresa. O que cometa as irregularidades me dá igual sexa quen sexa, non? A lei está para ir contra todos os que infrinxen e, como digo eu, é unha vía máis de furtivismo, non? O operativo enmárcase no conxunto de controis que a diario efectúa o Servizo de Gardacostas para evitar a extracción e comercialización ilegal de produtos pesqueiros e marisqueiros. Só en 2 inspeccións da semana pasada os axentes comisaron 21 toneladas de peixe.